No mes de maio asinaban o convenio para participar no órgano consultivo da Cidade Europea do Viño representantes de distintas entidades comarcais, así como a propia Deputación de Pontevedra, que xa firmaron un acordo anteriormente. Todas, menos a Xunta de Galicia, o Consello Regulador e a Ruta do Viño Rías Baixas. O concelleiro de Turismo Cambadés, José Ramón Abal, asegura que estando a mediados de ano é decepcionante que a Xunta aínda non se comprometese co nomeamento de Cambados como Cidade Europea do Viño e dá unha data máxima para facelo. Creo que o 15 de xuño convocaremos aproximadamente sobre esa fecha, sobre esa data, convocaremos xa a primeira comisión de seguimento, que será o primeiro luns do mes de xullo, que, se non me equivoco, coincide no día 3. Abal destacou que aínda así o Concello está levando a cabo importantes actividades que están deixando a imaxe de Cambados en moi bo lugar, en gran parte grazas tamén á colaboración de entidades como a Deputación ou a Mancomunidade do Salnés. Esta fin de semana pasada tivemos a Asamblea Anual de ACEBIN e demos Cambados dunha imaxe moi boa, onde se ofreceron experiencias enoturísticas como aprender a mariscar con Imatur, a Fundación Manolo Paz. Tamén se estivo falando do Enobús, estuvemos visitando o Museo do Viño, visitamos Adegas, coñecemos o conxunto histórico-artístico. Entón, estamos facendo moitas actividades con poucos recursos. Para reducir precisamente estes costes, tiveron que prescindir de algunha das actividades programadas. Por exemplo, a Caravana do Viño. Tiñamos pensado, de feito, habíamos anunciado xa en prensa, de que esa Caravana do Viño iba a recorrer toda a Península Ibérica, de norte a sur, pero, bueno, tivemos que recortar a mitade do recorrido. E tamén unha actividade que era unha actividade internacional moi importante, que era ese primer intercambio celta, onde o que se trataba era de unir a tres povos, como Galicia, Francia e Irlanda a través da música. Era un festival que nós tiñamos moito interés en poñelo en marcha este ano, pero o presuposto que estábamos manexando era un presuposto moi alto, similar ao presuposto da gala, e non contamos con recursos suficientes para poder leválo a cabo. Abal lamentou esta falta de colaboración do Goberno autonómico, posto que se a situación non fose esta, Cambados podería estar realizando moitas máis e mellores actividades, aproveitando este nomeamento tan relevante a nivel internacional. Aínda así, asegura que a maior parte do programa segue adiante, tal e como merecen todos os veciños de Cambados.